Imos a falar de saúde. Temos que abrir unha nova edición do noso Saúde e Conciencia con Glenda Rodríguez, con Tino Pérez e con Martín Iglesias. Que tal, compañeros, compañera? Moi bo día. Hola, bo día, que tal? Hola, que tal? Buenas. Creo que hoxe imos falar de saúde dental, ou non? Comentádeme. Sí, iba a dicir que hoxe íbamos falar de algo que moitas veces esquecemos hasta que nos dói, que é a boca. Certo. A saúde bucodental tampouco non é só unha cuestión estética, senón tamén unha parte esencial da nosa saúde xeral. E para falar de saúde bucodental traemos un referente, tanto nacional como internacional, o Dr. Simón Pardiñas. Bo día, Simón, que tal? Que tal, moi boas. Primeiro de todo, agradecer que aceptara a nosa invitación. Se me permites, fago unha breve introducción do teu currículo e despois empezamos ca entrevista. Perfecto. Corríxime se me equivoco. É licenciado en odontoloxía na Universidade de Alfonso X Sabio en Madrid, posgrau de cirurxía oral na Universidade de Nova York, onde é tamén profesor adxunto, máster en implantoloxía e rehabilitación oral, experto en periodoncia e endodoncia, autor de numerosas publicacións científicas, como divulgador e fundador do canal dental.tv de YouTube, que ten un alcance internacional, e actualmente é director da Clínica Pardiñas. Simón, para empezar polo máis básico, por que é tan importante entender a boca como parte do corpo e non como algo illado, que a veces pecamos un pouco diso? Sí, como ben estaba dicindo, moita xente pensa que a boca vai por un lado, o resto do corpo por outro, e ao final cada vez pois están demostrando máis estudos científicos que relacionan a saúde bucal co resto do corpo, pois tende relacións con problemas cardiovasculares, con aumento de risco de ictus, é unha relación tamén moi estreita coa diabetes, sobre todo principalmente polos problemas bucais en relación coa enfermidade periodontal ou periodontite, que é unha enfermedade infecciosa crónica causada por bacterias, que ten moita relación con outras enfermedades no resto do corpo. Todas as bacterias e os mediadores inflamatorios pois poden migrar dende a boca a través das xengivas, incluso do tracto digestivo, a outras partes do corpo, pois favorecer que aparecen aí outras enfermidades ou incluso agravar. No caso da diabetes, pois dificulta o control do azúcar dos pacientes diabéticos. Tamén ten unha relación inversa, que os pacientes pois teñen peor capacidade de cicatrización e van ter pois máis posibilidade de problemas de enxivas. Entón non é só un simple sangrado de enxivas, que moita xente pensa, pois bueno, estos sangramas de enxivas pode ser normal, senón que pode ser o indicador de que hai algo máis grave por debaixo e que non só se quedará na boca, senón que afecta o resto do corpo. Tamén outra relación importante que pois nesta tamén estou participando como investigador aquí no Hospital de Coruña, no grupo de microbiología, é a relación destas mismas bacterias da boca con cancro de colon. Entón, pois bueno, fixemos xa varios estudos, detectamos en biopsias de cancros de colon bacterias que son da mesma familia, incluso a mesma bacteria que proviu dun paciente que tiña un problema na boca, unha periodontite. Entón, fixadevos ata que punto é importante cuidar a boca, non só, como ben dicíades, pola estética, que é o que máis importa a xente, senón tamén por manter un estado de saúde general óptimo. Pois a verdade é que eu coñecía a relación entre boca e doenzas cardíacas, pero a do cancro de colon, primeira noticia, pois moi interesante. Vendo isto, entendo que o cepillado dental é un dos pilares, no, da hixiene. Non sei se hai errores moi comuns que podemos cometer. Non sei que te parece se facemos un repaso paso a paso de como lavar correctamente os dentes, non? Botamos a pasta, logo vai auga, non vai auga, como... Non sei se podemos facer aí un repaso paso a paso. Sí, hai moitos mitos de botar auga, non botar auga, bueno, eu sempre vou ao básico, que o primeiro é ter un cepillo e cepillarse os dentes, porque parece unha tontería, pero moita xente non se lava os dentes. Entón, o primeiro é ter as ganas, a iniciativa de facelo.
Segundo, manual ou eléctrico, tamén moitas dúbidas. Mentras se faga o cepillado ben, dá igual un que outro. Si que é certo que o eléctrico, por exemplo, para xente con problemas de mobilidade reducida e demais, pois pode axudar. Logo, botar pasta, tamén moitas dúbidas. Que pasta uso? Pois bueno, dá igual mentres que se cepille ben. É dicir, o efecto do cepillado é o barrido mecánico, é o máis importante. O que fan as cerdas do cepillo contra as xengivas e os dentes. Logo as pastas, pois é algo secundario, que en algúns casos, por exemplo, en xente que teña pois tendencia a caries e demais, pois se pode usar algunha fluorada para pois previr esa formación de caries. Logo, a técnica, moi importante, porque sempre vemos na consulta que me dicen, bueno, me lavo os dentes 3 veces ao día. Sí, pero como os lavas? Porque pasar o cepillo sen máis é como se non fixeras nada. Eu sempre poño o exemplo de se estamos na casa ou coa vasoira barrendo, pois hai que facer unha serie de movimentos arrastrando para eliminar a suciedade. Pois cos dentes igual. Hai que apoiar as cerdas do cepillo na enxiva e barrer hacia baixo, desplazando dende a enxiva hacia baixo, así en todas as zonas da boca. E logo nas partes onde mastican, nas caras oclusais que se chaman das moas, pois aí sí que movimentos de hacia diante e atrás, atacando hasta que quede limpo, vale? Ni 1, nin 2, nin 3 minutos, é dicir, hai xente pois que valle costar máis tempo e outra menos, pero ata que quede limpo, hasta que non se vexe ningún resto de comida, ningún resto de placa dental, que esa sustancia medio amarillenta, pegajosa que está na superficie dos dentes, pois eso é o que hai que eliminar correctamente. E logo, moi importante, o uso da seda dental, que moita xente se olvida, ou cepillos interdentais, que son uns cepillos moi chiquitinos que se meten entre os espacios que hai entre os dentes, sobre todo en pacientes que teñan pérdida de oso por periodontite ou xente que leve prótesis e demais. Despois, enxaugar ben con agua para eliminar todos os restos. Tamén, pois, outra parte moi importante é a lingua, que moita xente se olvida, e a lingua é a parte da boca que máis bacterias acumula. Entón, tamén é recomendable, pois, unha vez ao día, cepillala dende atrás adiante, 2, 3, 4 veces para eliminar todos os restos de placa que podan quedar aí. Con iso, faríase unha higiene boa, é dicir, suficiente como para manter unha boa saúde bucodental. E ao final, esta é a principal arma que temos, a prevención. Todos estes problemas que estábamos falando, de caries, de periodontite e demais, podense previr cun cepillo, así de sinxelo. Utilizamos colutorio ou non? Non é estritamente necesario. Se se quere usar despois de lavar os dentes, podeus usar. Sí que é certo que a veces nos dentistas prescribimos algún colutorio en específico durante un tempo para certas doenzas, pero non é estritamente necesario usar colutorio se non se quere, porque moita xente comete o erro de, en vez de cepillar os dentes, usar o colutorio, como queda ese sabor así a fresco, esa sensación de frescor. Sí, eso sempre comparo como se en vez de ducharte te botas colonia, pois eso non vai facer nada. Bueno, eu creo que esta parte queda clara do cepillado, moi ben. Mira, queríache preguntar porque, bueno, falamos moito nas consultas nosas de enfermeiras, falamos moito dos hábitos de vida saudables e damos moitísima importancia, entre outras cousas, a nutrición, a alimentación. Aquí, neste caso, é importante non só para o organismo, senón tamén para esa microbiota o microbioma que falaches antes que había na boca, que tamén estaba nos intestinos, non? Hai que alimentar tamén esas bacterias. Cal é o impacto real da alimentación na saúde bucodental? Pois ten un impacto moi grande. Na microbiota, dadevos conta que a boca é a parte do corpo humano despois do intestino que máis familias de bacterias existen. Unhas boas, outras malas. Moita xente pensa que hai que matar todo o que haxa na boca de bacterias, cos típicos anuncios de colutorios que mata o 99%. Non hai que facer eso. Hai que conservar as boas e eliminar as malas. Vale, eso se consigue cunha boa higiene e cunha boa alimentación tamén, obviamente. Non só para a microbiota, sino tamén para as estruturas da boca. É dicir, se consumimos moitos ácidos, moitas bebidas carbonatadas, eso pode desmineralizar a superficie do esmalte, causar sensibilidades, favorecer a aparición de caries.
Se consumimos moitos azúcares ou hidratos, sobre todo refinados, eso é gasolina para as bacterias que provocan as caries nos dentes. Entón non é só o efecto que ten na microbiota, senón tamén na propia boca, nos propios dentes e nas propias mucosas. As faltas de vitaminas ou certas dietas que poden limitar pois que haxa a disponibilidade de certos minerais e vitaminas e demais, pois pode provocar problemas de enxivas, lesións nas mucosas, igual que pode aparecer na pel, pois tamén pode aparecer na boca. Aparición de aftas, que é unha das principales causas dunha mala alimentación, falta de ferro, falta de magnesio, falta de zinc, todo eso pois pode provocar que aparezan lesións na boca e repercusións na boca. En que medida influye o nivel económico dunha persona na saúde bucodental? Porque falamos da alimentación, que lóxicamente según o nivel socioeconómico é distinto, pero tamén no tratamento, non? Sí, é dicir, ao final, se partimos dunha boa prevención, podense paliar moitos dos problemas que hai na boca. Que pasa? Que o problema é cando se acude ao dentista cando doe. E aí xa, pois, o problema está máis avanzado e pode non ter solución, e ter que sacar pezas, logo repoñelas, o cal, pois, incrementa o custo do tratamento. Tamén comentar que aquí en España, pois, a Seguridade Social cubre as revisións, é dicir, o ir igual que se va ao médico a facer unha revisión general, tamén se pode ir ao dentista a facer unha revisión. Non está de máis, pois, controlalo, e se hai alguna cousa, pois é moi máis doado, máis económico tratalo de cando é un problema menor que non cando está xa máis avanzado. Entón, quizás habría que concienciar máis a poboación de esos valores de prevención, porque, por exemplo, a periodontite, que é a enfermedade das xengivas, é a principal causa de pérdida de dentes en adultos. Eso, como dicíamos antes, se pode prever facilmente cunha boa higiene, detectando a tempo no dentista. As caries o mesmo, é dicir, son cousas que podemos prever dunha maneira sinxela e evitar problemas futuros. Porque ti pensas que, isto xa é opinión, que o Sí. sistema de saúde actual, a saúde bucodental estará integrada dentro deste, por exemplo, control de persoas con enfermedades crónicas, a diabetes, como comentaches? Porque hai veces que dá a sensación de que deixamos un pouco de lado. Sí, no, está totalmente abandonada, é dicir, non hai un fomento de prevención e concienciación a nivel de seguridade social para este tipo de problemas bucais. Igual que se fan screenings de diabéticos ou de hipertensión, poderíanse facer screenings de enfermedade periodontal. É dicir, máis da metade da poboación ten problemas de enxivas. Todo eso non só é un problema para o paciente, é que é un custo brutal a nivel de país económico, logo tratar todas esas enfermidades e que poden repercutir, como dicíamos, en aumento de diabetes, en aumento de ictus, en aumento de cancro, é dicir, ao final é todo un conxunto, igual que se fan cribados de outras cousas, pois tamén se poderían facer de isto. Así que é importante, pois, bueno, concienciar a xente da importancia. Sí que, pois, personalmente, sí que penso que deberían incluir servizos básicos de prevención e tratamento de saúde bucodental na Seguridade Social. Sí que quizás temos máis integrado a revisión no embarazo, ¿no? Sí que está moi extendida entre os profesionais e o resto da poboación a temos un pouco abandonada, quizás en revisión. Parece que só acudimos o odontólogo no centro de saúde cando xa hai un problema. Sí, cando xa hai algo que pode agravar problemas de base, como o embarazo, pois o cambio hormonal pois pode ter unha relación moi importante na boca, porque, bueno, cambian o estado da microbiota oral, cambios na produción de saliva, eso pode alterar e favorecer a aparición de caries, xingivite, inflamación de enxivas, que sí que durante o período do embarazo pois pode ter repercusións na boca, pero que fora do embarazo sigue sendo o mesmo. Que pasa? Que, pois, bueno, parece que hai que ter máis cuidado, pois, polo posible dano no feto e demais, pero na propia nai
xa o dano tamén pode ser, debería ser igualmente de importante previlo de antemán. Vou aproveitar outro tema da actualidade, bueno, unha moda agora, isto de poñer a joyería nos dentes, non? Estas perliñas, tamén sumado a outros tratamentos máis estéticos que outra cosa, como as fundas dentais, os blanqueamentos. Hasta que punto son seguros este tipo de técnicas? A ver, primeiro hai que saber diferenciar que cada cousa, porque hai moita confusión entre carillas, coronas, branqueamentos. O branqueamento dental, por exemplo, é un tratamento médico que ten que ser feito por un profesional que consiste en aclarar o ton natural do dente. Eso se consigue con uns elementos químicos que se chaman peróxidos, que son capaces de atravesar o esmalte, que é a capa máis externa do dente, e chegar á dentina, que é a que está por debaixo, é a que dá o cor ao dente. Eso que fai, pois, oxida esa dentina, esos pigmentos, pois, marronáceos e amarelos, pois vanse branqueando. Eso que dá un cambio de cor ao dente. As carillas, que é o que vemos, pois, prácticamente case todos os artistas, famosos e demais, que fan este cambio drástico que se ven os dentes super brancos. E de primeiro de futbolista tamén. Sí, tamén, sí. Esos son normalmente ou coroas ou carillas. A diferencia, as carillas requieren un tallado mínimo do dente, ou a veces nin tallado, pero son unhas finas láminas pois de porcelana ou de resina que se adhiren á superficie do dente. As coroas é cando se talla todo o dente, que tamén seguro que vichedes en algunha ocasión, pois fotos de xente así cos dentes todos tallados e demais, que van a outros países a facelos, logo teñen problemas e demais, os famosos turquitis. Esos son coroas. Eso é máis agresivo, hai que tallar os dentes e logo require un mantemento e cambiálos cada certo tempo. Que pasa? O problema da inmediatez. Hoxe en día a xente non quere esperar, quere todo para onte, que consiguen con eso? Pois con un tratamento máis agresivo, pero consiguen un cambio moito máis drástico. Esas cores que vemos hiperbrancas é imposible conseguilas cun branqueamento. É dicir, non existe na natureza unha cor tan branca como esos dentes famosos de Hollywood que vemos por aí. Normalmente son carillas ou coroas. Entón, hai que valorar o custo-beneficio de estética versus perder saúde bucodental en todos os casos. Entón, ao final, o importante é informar a paciente das consecuencias do seu caso, e non por querer correr moito, que isto é unha opinión personal, que xa sabes que na estética, pois, cada un ten a súa opinión, pero a nivel médico hai cousas que creo que non se deberían facer porque están perxudicando a saúde dos pacientes. Igual que os aumentos de peito exagerados ou os retoques de labios que se poñen pois fora dos límites anatómicos e que poden acabar perxudicando a saúde do paciente. O tema destas perliñas nos dentes, etcétera, serán acompañadas dunha boa higiene? En principio non teñen máis... Eso en principio non é problema. Normalmente se colocan por enriba dos dentes. Os que son así pequenas ollas ou diamantiños, esos van adheridos como se fora un braque de ortodoncia na superficie do dente. Non hai que perforalo nin nada, é dicir, eso é totalmente inocuo e simplemente estético. Logo hai outros que ahora tamén está de moda en cantantes e demais, que son os grills, que son esas placas metálicas que se colocan enriba dos dentes. Eso normalmente son de quita e pon, como se fose unha prótese de toda a vida de quita e pon, que teñen obviamente que estar feitos a medida e que non danen os tecidos, pero non son para usar todos os días de seguido. É dicir, pois, o que sei, o típico cantante pois vai a actuar, o coloca, ou va a unha sesión de fotos ou o que sexa, e o colocan, pero non están todo o día con el posto, con el de sacar e poñer. Esos tampouco, se se fan correctamente, tampouco hai ningún problema. Mira, estamos vendo isto, que está evolucionando moito o mundo da odontoloxía, e ademais está collendo protagonismo, e vemos tamén que a impresión 3D, a inteligencia artificial, están cambiando o sitio de traballar dos odontólogos nas consultas.
Pero isto que evolución lle ves ti? Como crees que vai afectar ao usuario de aquí a, pois, a 10 anos, por exemplo? Como ves ti o futuro destas tecnoloxías? A ver, sí que é certo que hai tecnoloxías xa antes da IA que nos estaban axudando moito, todo o tema dos escáneres digitais, que podemos escanear a boca dun paciente, a radioloxía, a diagnóstico por imaxe, que sí que é certo que está evolucionando moi rápido, cada vez é máis asequible como a clínica pois poda ter un CBCT, un escáner para ver problemas internos en osos, articulacións e dentes, e logo de forma externa todos os intraorais que tamén están avanzando moito. Entón, ao final, pois, aumentase a precisión, redúcese os tempos de traballo, co tema da IA sí que está avanzando moito en diagnóstico. Pois xa hai tecnoloxías que a partir dunha radiografía pois te identifica caries ou posibles lesións de forma automática. Que pasa? Que isto sempre ten que estar supervisado de momento por un profesional, porque pode cometer erros e ao final é unha ferramenta máis de axuda, non é que vai a traballar por nós. Tamén está saindo todo o tema isto de robots para colocar implantes ou cirurxías, que sí que é certo que eu xa vin na Universidade de Nova York, cando estou ali de profesor, pero que ainda Europa non está validado, non está aprobado para usalo, pero sí que eu creo que chegará en pouco tempo, e son pues, uns robots que de forma autónoma se colocan os implantes na boca. Cal é o problema en diferencia coa medicina que xa se leva usando máis anos, co Da Vinci e todos estes robots, que na boca o paciente non está dormido, na cabeza se move. É unha zona móvil, non é como operar unha perna ou un abdomen, que o paciente está totalmente dormido e está quieto. Entón, claro, xa se cambia a referencia da posición da cabeza do paciente, o robot é máis difícil de saber onde se está ubicado. Entón, pois, ainda require que haxa unha persoa controlando pois, bueno, todo o proceso. Pero sí que é certo que, igual que noutros ámbitos da medicina, pois na odontoloxía tamén está habendo moitos avances nese sentido. Bueno, agora vimos algo máis tamén de actualidade, é que no que ti estás moi posto, estamos vendo, seguimos de demais en redes sociais, vemos que tes moita, ademais, moito pulo en YouTube, por exemplo, que é o canal máis visto de todos, tes en Instagram, tes conta en Instagram, bueno, tes moitos recursos. Queríamos saber un pouco como pensaches ti en lanzar a odontoloxía, porque no podcast incluso falas de promovela, non? De axudar a outros a facer un pouco o mesmo, non? Como naceu esta idea en ti? Como biches ti isto? Pois, ao final, originalmente, a idea era para informar aos nosos pacientes da nosa clínica. É dicir, había moitas dúbidas que recibimos na consulta por parte de pacientes, entón, ao final, de aí saen ideas para poder logo desarrollar un tema que moitas veces nos dentro da consulta a veces non caemos na perspectiva do paciente, nas dúbidas que pode ter o paciente. Moitas veces damos por sentado cousas que o paciente non ten por que saber ou non lle explicaron dunha maneira que eles podan entender. Entón era un pouco acercar esa odontoloxía, esa medicina ao lenguaxe do paciente dunha forma clara que poidan entender tanto o que lles pasa como o tratamento que hai que facer. Entón comezou, pois primeramente creamos vídeos, comezamos a hacer unha serie de vídeos en 3D, animacións en 3D para explicar aos pacientes o que lle podía pasar, o posible tratamento. Entón, a partir de aí, pois, empezou a ter moito tirón, non só aquí en España, senón fora de España, traducimos os vídeos a 15 idiomas, a partir de aí, pois, foi crecendo esa audiencia. E logo, pois, creo que foi na pandemia, máis ou menos, empecé a sair eu falando nos vídeos, porque a xente tamén lle gusta ver quen anda detrás da información que se provee. É importante poñerlle cara e saber que hai alguén detrás con formación e con rigor que está contando as cousas
e non calquera que non ten ninguna formación, e que eu lle pago unha marca para decir 4 cousas, influencers e demás. Entón, a raíz de aí, pois empezou a crecer a canle, e a xente interesa, e ao final a saúde bucodental, que é curioso, pero tampouco pensaba que a xente lle iba a gustar ou interesar tanto isto, pero Moito. ao final, pois bueno, é importante tamén por contrarrestar todos os bulos que hai por internet, que ao final temos acceso a información boa e mala polas dúas bandas. Aí queríamos falar tamén como xestionas un pouco a desinformación, que xa vimos co teu famoso Simonin do un golpe de realidade a moitos seguidores. Que é curioso como a xente se cree calquera cousa, incluso repite cousas que ouvi por aí sin contrastar ni nada, e que eso é perigosísimo. Como digo, moitas veces son máis papistas co Papa, porque hai veces que están discutindo cousas sen formación. Eu digo, a mí non se me ocurre discutir se un enxeñeiro me dice que este cálculo é así ou asá. Para a xente que non sepa un pouco de que va isto, fixeches un vídeo, ¿no? En que recomendabas facer, non sei como era, frotar a cara, ¿no? A raíz do famoso Mewing, que dicen que facendo exercicios coa lingua, posicionando a mandíbula, che cambia a respiración, bueno, que cura 1000 historias. A raíz disso dixen, pois mira, con un pouco de ironía, que moita xente non pillou, é dicir, é como se me poño eu a facer así exercicios co dedo na cara para intentar adelgazala. E voulle chamar, pois, Simone, igual que o Mewing ven por apellido do que é creador, que é John Mew, un dentista británico, pois eu vou facer o mismo, para demostrar o fácil que crear un bulo en internet con 4 cousas. E ao final a xente, pois había xente que o creía e preguntaba, oye, como se fai isto, quero facelo, e digo, ostras, pero hasta que punto estamos chegando de que a xente se cree calquera tontería que ve por aí. A ver, nos lidiamos con el no día a día. Estes días que estamos en época de vacinación, bueno, increíble os bulos que hai. Sí. É que hai que ir casi cos artigos científicos no bolsillo para poder sacar a cada un que... E ainda así, ainda así. Sí. Que pasa? Que hai moito descoñecemento, tamén é certo que non vale calquer artigo científico, hai que ser honesto, ver como se fixo, se está financiado, se non, como son os métodos dese estudo, porque moita xente me contesta vídeos e demais, non, é que hai artigos científicos que din tal cousa, e digo, vale, pomos, dime cales son, que me interesa saber e leerlos. Que pasa, en canto ya os pido, a xente xa non contesta. Claro. Entón, claro, é moi fácil falar, pero logo demostrar é o complicado. Sí. Isto pareceme moi interesante, podemos falar un día disto, sí, que porque nós tamén moitas veces como profesionales escudámonos na investigación, no? ou na ciencia, etcétera. E dentro da propia investigación tamén hai moita chicha, non? O sea, moita cousa ben feita e moita cousa mal feita. Sí, aí está a labor nosa de tamén formarnos en saber de investigación, un pouquiño, ainda que sexa, para saber discernir que estudo ten potencia, cal non, pero claro, é complicado logo transmitir eso a poboación, que logo tamén os medios de comunicación van ao titular que lles interesa para captar a atención. O típico que saiu hai pouco, poden facer crecer dentes en laboratorio. Sí, pero non, o sea, non é así. Se logo van a ver o estudo, ainda están en fases con ratóns, van a pasar a humanos, e non é como dicen, é para casos específicos, de alguna cousa en concreto. Entón, claro, porque ven, por exemplo, na televisión, nos informativos, adiós os implantes dentais, xa logran facer crecer dentes, e digo, ostras, dende cando? E delle quedo. Entón, claro, logo vas ao estudo, é un estudio piloto que están facendo en Xapón, que ainda van pasar a humanos, etc. Pues, sí, pero non, é ciencia ficción aínda. Que o vaya chegue, pero non é a realidade de día de hoxe. Entón, tamén os medios de comunicación teñen a súa culpa nese sentido de non ser precisos na información que
que se dá, simplemente se dedican a explotar o titular e gañar viralidade. Claro. Bueno, Simón, ojalá tuveramos tempo para falar máis tempo, pero xa estamos acabando. Gustaríame Nada. facerche unha pregunta que lle facemos a cada invitado, que é unha pregunta máis persoal, que xa que nos chamamos saúde e conciencia, que momento para ti é saúde? Por exemplo, pues, na vida diaria, tomar un café despois do traballo, non o sei. Que momento para ti consideras saúde? Saúde, pois eu creo que cando remato de facer deporte, esa sensación de xerar endorfinas, adrenalina, un pouco oxigenado o corpo, para min creo que é saúde. Pois comparto ese momento, e ademais xa tuvemos a Felipe Isidro, un invitado que tuvemos xa que tamén decía eso mismo. Pois non temos tempo para máis. Moitas gracias, Simón. Nada, un placer. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Un placer, de verdad. Igualmente. Ao Dr. Pardiñas, gracias tamén a Glenda, a Tino e a Martín, neste caso, por traernos esa conciencia que debemos ter todos de vivir saudablemente. Gracias.